I heard about you long before we met. As circunstancias sobrevidas a causa da pandemia da COVID-19 fixeron que tuvésemos que reducir ao máximo o aforo por motivos de seguridade sanitaria, así como emprender unha peregrinación polos distintos consellos reguladores para velar polo benestar de todos os asistentes e de todos os premiados. Never fall asleep. Someday I will leave you. Que se siga recoñecendo o traballo dos adegueiros e da xente que traballa neste sector, porque ese traballo sigue ocurrindo, polo cal eu agradezo que se siga facendo isto e que se siga recoñecendo un traballo que nestes momentos está vendose desenvolvido nunhas circunstancias moi complicadas. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. Os viños de Rías Baixas son un orgullo para todos os galegos. Desde o meu punto de vista é o concurso máis importante que temos en Galicia e é algo, unha gran satisfacción que ao final se pudese levar a cabo. Sobre todo para a nivel general é unha garantía, sobre todo cando se vai por fora a nivel nacional a vender o viño, pois é unha garantía de que hai uns certificados detrás que che garantiza e regulariza de todos os requisitos que nos exige. Solamente é unha economía xa secundaria, complementaria, senón que en moitísimos casos, e máis cerca da costa, é a principal actividade de moitísimas familias. Unha colleita anda alrededor de 50 millóns de euros anuais, eso incide moitísimo socioeconómicamente nunha comarca e nun país incluso. Grazas á xente que coida a viña, grazas á xente que traballa na adega, gracias a esas persoas que están loitando nos bares por manter o seu negocio aberto e transmitir a cultura do viño. Grazas a todos, porque entre todos sacamos adiante o que é esta cultura do viño, esta forma de entender a vida. Os viños de Rías Baixas, ao meu entender, son os mellores blancos do mundo. Que cualquiera de las 5 subzonas es capaz de ganar cualquier premio, todas las bodegas y todos los viticultores son capaces de hacer unos vinos excelentes. Sobre todo que queremos destacar toda esa ilusión que se puxo e destacar o voso traballo tamén este ano máis que nunca. Confiamos en que o vindeiro sexa moito mellor. Moitas grazas a todo e parabéns.